Estás a escoitar Ágora, un espazo onde chegarte os contidos do Consello da Cultura Galega en formato podcast. Seteventos Soán, a relación de Galicia con Madrid. Unha viaxe con figuras como Concepción Arenal e Julio Camba. Un podcast do Consello da Cultura Galega nas voces de Gabriel Fuentes e David Gesteira. Ben, vai calor e hai moita xente. O metro é un pouco estresante, pero polo demais ben. Iso, cafecito templado... Chao, ma, falamos logo. Espera, ti es galega? Son, ti? De Vigo, ata o día que morra. Que tal, de visita pola capital? Non, veño para quedar un tempo, por traballo. Como a todos. Eu tamén vim por traballo e ao final fui pasando o tempo e quedei por amor. Cunha de Cataluña, mira ti. E non queres volver? Home, sí, pero está difícil. Ao final un montón a vida e que sei eu. A migración. Que ainda que é preto, non deixa de estar lonxe. A ver se o meu non vai para longo. Mira, se me aceptas uns consellos, traballa, non esquezas de onde ves e, sobre todo, ya voy, un segundo, non namore lonxe da casa. Veña, ata outra. Grazas, intentarei, no? Seteventos, capítulo 3, Soán. Estamos juntos en esto. Busquei cando tocamos en Madrid e non quixestes saber nada de mí. Ai, Madrid, o grande epicentro, ese fervedoiro que atrae traballadores, talento e esperta moitas opinións encontradas. E tanto, benvidos a Seteventos, o podcast promovido polo Consello da Cultura Galega, onde exploramos o fío universal que conecta Galicia co resto do mundo. Eu son Gabri Fuentes. Eu son David Gesteira. En este terceiro capítulo mergullámonos no amplo fondo documental do Consello coa misión de atopar a través do vento de Soán, o vento que sopra dende o sueste, os vencellos que o noso país garda con Madrid. Mais, sobre todo, queremos falar dos galegos e galegas que fixeron país dende aló e que pasaron á historia. Por iso, hoxe traemos con este vento de Soán unha pequena escolma ao longo da historia. Que nos une con Madrid? Que pegada deixamos Galicia e os galegos en Madrid? Sopra Soán, comezamos. Na nosa historia houve moitos fitos destacables, pero para min hai un que cambiou a nosa percepción de Galicia por completo. Un que como tal se remonta a mediados do século XIII. A descuberta das cantigas de Santa María supuxo un antes e un despois pro galego, para Galicia, pero sobre todo para quen fixo tal achado. Un home intelixente e cunha agudeza colosal, posiblemente o noso Da Vinci galego, e un dos pais intelectuais do galeguismo, o ilustre Pedro José García Balboa. Quen? A ver, quizáis por ese nome non caes na conta, porque cando se ordenou Moise Bieito mandarlle mudar o nome, un nome que pasaría a historia en Galicia e a Madrid. Foi o padre Martín Sarmiento. Para falar sobre o Padre Sarmiento, conversamos con Enrique Monteudo, presidente da Real Academia Galega e director do Proxecto Sarmiento, un vastísimo traballo de recuperación documental no que o Consello da Cultura Galega recompilou e publicou nestes últimos 20 anos a ampla obra aínda por descubrir do prolífico Padre Sarmiento. Como definiríamos a importancia da figura do Padre Sarmiento para Galicia? Tivo unha certa importancia na cultura española, na cultura galega menor, pero cando empezou a difundirse a súa obra, sobre todo no século XIX, pois foi un influxo importantísimo porque o que, digamos, foi o que botou a primeira luz sobre o que se chamamos galeguismo. Non só na defensa da lingua, na recuperación da lingua, senón en xeral na visión de Galicia como un pobo diferenciado, con unha cultura propia, con unha identidade. Tivo unha enorme influencia, xa digo, a partir do Resurdimento para aquí. Sarmiento nace en 1695. Críase en Pontevedra nunha familia acomodada e xa con 11 anos comeza a súa longa carreira como monxe bieito.
Fórmase en Navarra, Salamanca e acaba en Asturias, onde coincide no mosteiro de San Vicente de Oviedo co seu paisano Benito Jerónimo Feixóo, abade daquela. Acaban establecendo, ademais dunha relación de mentor e discípulo, tamén unha amizade. Pero que pasa cando Feixóo publica o seu polémico Teatro Crítico Universal? Como afecta a Sarmiento? Levanta unha polémica estrondosa, non? Todos os sectores reaccionarios poñen, vamos, a contra, pero a contra a combatelo ferozmente. El encárgase de facer esa chamada demostración crítico-apologética, que é unha defensa das ideas de Feixóo. Entón, el aí xa ten unha percepción clara do nivel, diríamos, da polémica intelectual desa época. Digo, nivel baixo, pésimo nivel. É dicir, estaba discutindo que a él lle parecían parvadas, non? Con xente que a él non lle merecía ningún respeto intelectual, porque realmente non o merecía. Sarmiento exerce de editor de Feixóo, xestiona as censuras e todos os trámites. En ese traballo, el desencántase co prelo e coa idea de publicar. Que pensa Sarmiento? Eu vou axudar ao Padre Mestre, a Feixóo, como grande divulgador das novas ideas, que esa é a figura de Feixóo, e eu vou facer outro traballo distinto. Para min, vou me reservar, entón vou decir o que me peta, o que realmente penso, e iso significa renunciar a publicarlo. Naquele momento significa que el ten que renunciar a publicar. E decide facelo. Claro, para nós é super interesante, porque nós temos como descorrer unha cortina, non? Se chama o arrière-pensée, o que pensaban realmente por detrás, non? Algúns intelectuais da época que non podían facer público, pero aí vémolo como un pensador bastante radical, como el. Cando se establece en Madrid, Sarmiento gaña relevancia, non? Entra nun ambiente distinto que o ambiente da corte. El confío coas redes de relacións que tiñan eses intelectuais e a súa orde en concreto, o esplendor del é durante o reinado de Fernando VI. Foi un reinado relativamente breve, desde mediados da década dos 40 ata finais dos 50, pero foi un reinado que os historiadores recordan como un reinado moi pacífico, moi productivo e moi renovador. Realmente nese tempo a figura de Sarmiento é central no proxecto, digamos, de política cultural da época de Fernando VI. Despois xa empezou a declinar. Falábamos ao comezo desa descuberta revolucionaria, as cantigas de Santa María, cantigas en galego escritas por un rei castelán. Para Sarmiento tivo que ser moi impactante. Sí, iso para ele foi un flash. É dicir, o primeiro flash que leva é cando lle encargan o arranxo da librería, do que chamaríamos hoxe o arquivo e biblioteca da Catedral de Toledo. Claro que tiña uns fondos tamén riquísimos, era a sede primada, non, da Igrexa Española desde séculos antes. Entón, remexendo e arrombando aqueles fondos, descobre un dos códices das cantigas de Santa María, en galego. E aquelo non cadraba a unha persoa de primeiro século XVIII, aquelo non lle cadraba, porque como un rei ia estar escribindo en galego unhas composicións á Virxe. Ia totalmente en contra do que xa era a imaxe da lingua nese momento. Nunha lingua basicamente popular, non culta, e xa con unha connotación tendendo a popular vulgar. Que preguntas lle espertan as cantigas? Era un espírito super inquedo e super curioso. Iso lle obriga a facerse moitas preguntas, pero como puido ser isto? Que realmente o galego é unha lingua de cultura, foi unha lingua escrita, foi unha lingua de reis. Que pasou para que deixase de serlo? Esa é a seguinte pregunta que se fai. Por que nos amolaron desta maneira? Entón empeza a ser reivindicativo. E claro, eso acentúase moitísimo nas viaxes a Galicia, que é para el como un reencontro ca súa infancia, non? Eso que se dedica a patria do home á infancia, non? Pero el sabía que aqueles interrogantes, expostos en alto, supoñían riscos, non? El sabía que si comunicase realmente o que pensaba sobre o galego dunha forma máis aberta, arriscábase a que o considerase un tolo, pero literalmente un tolo, unha persoa non é normal, falta unha pataca para o quilo, non? Que diríamos hoxe. Pensar estas cousas, falar deste dialecto vulgar, como é isto. Sarmiento mantivo correspondencia con moita xente, incluídas grandes figuras como o botánico Linneo. En lo que vemos que el recibía cartas de todas partes, que a particularidade na época de que tiña que pagar quen recibía carta que pagaba as postas, co que el tiña un cabreo
porque tenía que pagar un montón de tarifas postais, porque escribía todo fillo de veciño, entón, pero bueno, que quero dicir que é unha figura que ten alcance realmente ten alcance europeo. No Proxecto Sarmiento podemos gozar da prolífica produción escrita do Padre Sarmiento. Este inmenso traballo, como ten un carácter enciclopédico e misceláneo, porque vai tratando de moitos temas, eu creo que casi todos os públicos poden atopar cousas sumamente interesantes para a súa especialidade. Para xente que quera coñecer temas de demografía, economía, de Galicia da época, hai moitísima información. Por suposto, para a historia da ciencia en España, que é unha das cousas para as que se está redescubrindo, non? Compre reivindicar máis a súa figura, pois. Reivindicando a súa figura, reivindicámonos a nós mesmos. Nós o que temos é que reconstruir a nosa historia, incluso, ou máis aínda, naqueles aspectos que nos fan conscientes de ata que punto a nosa historia estivo condicionada por unha subordinación da nosa cultura, do noso país, non? E un ocultamento, porque é evidente que Sarmiento, si ese foco que puxo no galego, na lingua galega en Galicia, o puxese no castelán, tería publicadas non sei cantas obras e sería unha das figuras absolutamente de referencia do século XVIII en España. No apuntamento biográfico de hoxe imos a chegarnos a unha das figuras máis relevantes do século XIX en Galicia e en España, Concepción Arenal. Naceu en Ferrol en 1820. O seu pai, militar liberal de orixe cántabra, sufriu persecucións e desterros polas súas ideas e morreu cando ela era aínda unha nena. A súa nai, de familia galega acomodada, educouna cunha profunda religiosidade. Tras quedar orfa de pai, Concepción marchou coa nai e coas súas irmás a Cantabria, onde tivo acceso á biblioteca familiar e empezou unha paixón pola lectura que sería a base da súa formación autodidacta. Estudou en Madrid, nun colexio de señoritas que lle pareceu máis un adestramento para perder o tempo ca unha verdadeira educación. Decidiu buscar pola súa conta o coñecemento que lle era negado. A historia dela acudindo ás aulas de dereito disfrazada de home deronlle sona, pero é só a anécdota vistosa dunha muller que rachou o dogma de xénero no seu tempo. En 1848 casou co Fernando García Carrasco, tamén liberal, con quen compartiu ideas e espazos de debate. E foi tamén a partir destes anos cando Concepción Arenal comezou a deixar unha pegada fonda na vida intelectual de Madrid. Contase que a moitas das tertulias no Café Iris, Concepción acudía vestida de home, dun xeito reivindicativo pola ausencia de mulleres nestes espazos. Participou nos círculos máis avanzados do liberalismo e do krausismo, establecendo contacto con figuras como Fernando de Castro, Francisco Giner de los Ríos ou Gumersindo de Azcárate. Concepción e Fernando tiveron 3 fillos, mas a filla maior morreu pequena e a propia Arenal quedou con saúde frágil despois dos partos. Enviuvou moi nova, aos 37 anos, e perdeu prematuramente outro dos seus fillos. A pesar das desgrazas persoais, nunca abandonou a actividade intelectual e social, gañou premios académicos coa súa obra La Beneficencia, la Filantropía e la Caridad, e en 1863 foi nomeada visitadora de prisións de mulleres. A súa vida estivo marcada pola defensa das mulleres. En 1869 publicou A muller do porvir, onde puxo en evidencia a contradición dunha sociedade que presumía de ilustrada e valoraba a intelixencia, mas impedía ás mulleres acceder á educación. Tal é a situación da muller. Abertos todos os camiños do sentimento, pechados todos os da intelixencia. Para ela non existía inferioridade natural. Se non se lles daba instrucción, como ian demostrar ás mulleres a súa capacidade? Era como atarlle os brazos a alguén e logo acusalo de non dar erguido un peso, explicaba Arenal. Ademais de pioneira do feminismo, foi unha referente na reforma penal e social, denunciou a desigualdade ante o delito e a xustiza. Máis pobres, máis desprezadas e con peor educación. Están nas circunstancias máis propicias para ceder ás tentacións do crime. Non sucede así. En ningún pobo do mundo pode compararse a criminalidade da muller coa do home. Pasou as últimas 2 décadas da súa vida en Asturias e en Galicia, acompañando o seu fillo Fernando. En Vigo, onde morreu en 1893, mantivo unha intensa actividade intelectual ata o final, revisando textos, escribindo e enviando informes a congresos internacionais que aplaudiron o seu traballo sobre a cuestión social, a penitenciaria e a feminista. A chegar o día en que os homes eminentes que hoxe sosteñen a inferioridade intelectual da muller serán citados como proba do tributo que ás veces pagan á súa época as grandes intelixencias.
Podedes descubrir máis sobre ela no álbum de Galicia do Consello da Cultura Galega e na edición en galego de A Muller do Porvir. Que che parece se seguimos o ronsel do feminismo de Concepción Arenal? Genial, cóntame. Imos falar agora dunha muller fascinante que sorprendeu hoxe e sorprendía no seu tempo, feminista, escritora brillante e admiradora da obra de Concepción Arenal. Unha muller que impactou de cheo a cultura española e da que podemos saber máis a través das súas cartas, disponibles en liña no Consello da Cultura Galega. Tes toda a miña atención. Unha das grandes correspondentes de Emilia Pardo Bazán foi a súa amiga Carmen Miranda, unha muller fidalga de familia rentista coa que guardou unha fonda relación. E que se contaban nesas cartas? De todo, falaba moito da roupa que leva, o interese dela pola moda, tamén da súa visión do mundo, de como estaba a familia, pero incluso en cartas cotiás, Pardo Bazán sempre tiña esa aquel para a escrita. Yo no quisiera calumniar a los santos de la corte celestial ni a Dios nuestro Señor, pero juraría que esos reumas tan atroces se cogen en las iglesias y madrugando con tiempo húmedo y frío. Pobre Ramona. Ese mal, como todos los suyos, proviene de su excesiva bondad y virtud. Si esta interpretación de su reuma le parece algo heterodoxa, que se consuele pensando en que así, que a mí me duele una uña, todo el mundo le echa la culpa al estudio y a los libros. A cada cual por donde le duele. E razón lle falta, supoño. Pero se hai unha carta que me deixou de pedra ao lela Gabri, foi unha que Emilia Pardo Bazán lle enviou directamente no 1894 á mesmísima raíña rexente María Cristina e que publicou a revista Grial en 1998. Non lle escribía para falar de literatura, nin da moda de corte, senón para desmentir un rumor sobre ela. Un rumor en 1894. O de Rasouba xa ben de vello. É tanto. Pois mira, corría o boato de que dona Emilia, nunha visita ao palacio, soltara comentarios irrespetuosos sobre a raíña diante dun diplomático británico. Algo totalmente falso, segundo ela. Entón, para limpar o seu nome, en vez de quedar calada, escríbelle directamente á raíña. E non era a primeira vez. Pardo Bazán tiña trato epistolar con varias casas europeas como a romanesa, e con María Cristina xa se vira en algunha audiencia. Iso di moito do seu status en España e en Madrid. Non todo o mundo saberá que Pardo Bazán tiña relación directa coa nai de Afonso XIII. A ver esa carta rexente, que tiña que ser ouro puro. Pois mira, comeza pedindo desculpas por se comete algún erro de protocolo. Mi falta será de ignorancia. Acto seguido entra o tema, desmente que pronunciase frases irrespetuosas sobre a raíña diante dun diplomático e engade con ese ton elegante e afiado que tiña. Si yo pudiese pronunciar el nombre de vuestra majestad con menos respeto, no iba a escoger para ello la Real Antecámara. Que traducido ven a ser: non dixen tal agravio, porque de dicilo non nos diría nun espazo público dese calibre, que de momento dos carros sabemos apartar. E non é só que nego o rumor con mestría, o fascinante é o que fai despois. Pardo Bazán aproveita a carta para facer un retrato político finísimo. Por exemplo, compara a María Cristina coa raíña Victoria de Inglaterra. Ambas reinas, decíamos, prueban plenamente que la función política la desempeña a maravilla la mujer en los periodos autoritarios y en los de gobierno mixto con tendencias democráticas. Está dicindo, en 1894, que as mulleres gobernaban igual ou mellor que os homes, e faino escribíndolle directamente a rexente. E aínda vai máis a fondo. Sobre María Cristina di que, ao contrario da raíña Victoria, su obra adquiere un realce de hermoso y sagrado desinterés, porque solo asegura el destino de su hijo. É dicir, gobernarse en beneficio propio pensando no país que fica para o neno rei. Iso non é unha defensa, é un ensaio político en toda regra. E non remata aí. Tamén fala do exército, dos problemas sociais, da educación, ideas moi avanzadas. E toda esta correspondencia con Carmen Miranda Armada, a raíña María Cristina ou outras personalidades como Cánovas del Castillo, Marcelino da Fonte, director de La Voz de Galicia, ou Eduardo Pondal, está disponible na web do Consello da Cultura Galega. Quen queira navegar, ten mar onde facelo. E mergullándonos nestes fondos atopamos sempre artigos moi interesantes. A figura de Pardo Bazán é precisamente un exemplo claro do tirapuxa entre o regionalismo galego e o nacionalismo español. Na Mediateca do Consello podemos consultar o libro As Irmandades da Fala no seu tempo, Perspectivas cruzadas, editado por Ramón Villares, Xosé Manuel Núñez Seixas e Ramón Maiz, un artigo moi revelador de Isabel Burdiel, biógrafa de Pardo Bazán, onde precisamente aborda isto. Porque dona Emilia tiña un forte sentimento por Galicia nun plano cultural e case mesmo identitario, pero cando tocaba trasladar ao plano político... Aí viñan os problemas. Claro, porque ao final Emilia Pardo Bazán esquivaba en certa medida a polémica, pero nos grises sempre deixaba ver unha posición que favorecía o proxecto nacionalista español. Compre dicir que non foi belixerante coas linguas, e gardou sempre moito respeto polo catalán e o galego. Pensa que nela conversen unha educación tradicionalista cunha perspectiva bastante progresista por parte de seus pais. Logo entón,
Pardo Bazán non vía dúas realidades confrontadas entre o regionalismo galego e a nación española. Ela vía máis ben, como explica Bourdiel, a nación española como un gran río ao que debían contribuir todos os afluentes, as rexións, con todas as emocións e os seus esforzos. Algo que, por suposto, non vía ben moitos intelectuais. Con Antón Vilar Ponte, a confrontación é plena. Falaba de Bazán como ilustre inimiga, e Murguía foi bastante duro con ela. Sí, explica Bourdiel que Murguía contrapoñía a Bazán a Rosalía, que para ela era exemplo paradigmático de muller galega escritora. Non así Pardo Bazán, algo coido, erróneo ou cando menos inxusto. E o curioso é que a propia Rosalía admiraba a Pardo Bazán. Sí, eu creo que o punto era que ambos chocaban na súa definición do que era Galicia. E Bourdiel apunta algo moi clave, é que, cando Murguía dicía que o horizonte de Pardo Bazán estaba máis alé de Galicia, que a ambición da autora e, polo tanto, o seu interese último miraba cara a Madrid, Pois sí, en certo xeito tiña razón. Non temía ir a Madrid e falar dende ali, pero que dende Madrid ela seguía exercendo de galega con total claridade. Entendía esa creación cultural de Galicia como rexión, ao seu modo de ver, como unha forma de facer patria, de recrear a identidade nacional española. Pero Pardo Bazán axitou o debate sempre, sobre todo no caso a perspectiva feminista se refire. Por suposto, Pardo Bazán fala das mulleres populares, labregas e proletarias, escribe sobre as súas injustizas, critica a fidalguía de forma implícita e trata temas espiñentos e duros, como as amas de cría, esas mulleres que abandonaban forzosamente as súas criaturas para iren a Madrid a dar o peito aos cativos doutras. Alén das tensións co regionalismo, o certo é que Dona Emilia demostra na súa obra un interese verdadeiro por Galicia. Igual non como nación, pero sí no plano máis do cotián, nos labores, nas tensións de clases e da realidade que as mulleres vivían no seu tempo. O número 6 da revista Festa da Palabra Silenciada está dedicada á autora, e a revista, de corte nacionalista e feminista, coido que o deixa bastante claro. Non podíamos obviar a posición da escritora en relación coa lingua e as letras galegas, posición que calificamos de reaccionaria desde a nosa ideoloxía nacionalista, pero tal vez fose coherente desde a posición de clase da condesa Pardo Bazán. Sexa como for, a súa cegueira nese aspecto non debe anular a lucidez e valentía que amosan outros. Julio, pásame o vaso coa mestura. Ostras, mira ti. Julio. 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 Desculpe, estaba lendo aquí un libro e a distraíme. Como te volva a ver lendo, deixo de pedir libros para a botica. Dende as boticas de Vilanova de Arousa a ser o columnista mellor pagado de España. Escritor brillante, algo preguiceiro e dilapidador, pero de fondas conviccións revolucionarias e un humor ácido como a poucos. E se falamos de xente que fixo carreira coa palabra en Madrid, non hai mellor salto que este. Imos falar agora do outro galego que deixou pegada aló por onde foi coa súa mirada. Falamos de Julio Camba. A historia de Camba xa comeza rara. Antes de ser o xornalista mellor pagado de Madrid, foi axudante de farmacia en Vilagarcía, onde pasaba as horas na botica lendo todo o que lle caía nas mans. E non falo de 4 folletíns, filosofía, política, novelas francesas, todo o que entraba pola porta. Así o conta Benito Leiro, biógrafo do xornalista, no documental O principio do mundo de Julio Camba. Nas boticas naquela época, nas reboticas, había unhas bibliotecas moi relevantes, moi importantes. Os boticarios coleccionaban libros e coleccionaban revistas. Se cree que as primeiras lecturas de Camba proceden de aí. Leía todo o que lle viña a man. Incluso se di que o primeiro inglés que el practicou foi lendo revistas que procedían da Gran Bretaña. Movido por un espírito aventureiro, Julio Camba colle con tan só 15 anos un barco de Polisón a Bos Aires. Chega a Argentina e métese de cheo no anarquismo. Fala en mítins, escribe columnas e ata promove folgas, como a folga xeral revolucionaria que provocou a promulgación da Lei de Residencia en 1902, pola cal acabou deportado da Argentina. Así Camba, con 18 anos, convértese no único galego que lle saiu gratis, ir e volver das Américas. De volta a Galicia dura pouco, en 1903 xa está en Madrid, convencido de que vai cambiar o mundo cun semanario anarquista que funda el mesmo, El Rebelde. Pero tras problemas polas súas opinións e algún susto coa xustiza, decide centrarse no xornalismo e o seu labor como columnista. E isto con só 22 anos. Porque Camba tiña algo que ninguén tiña. Poucas liñas e unha mirada moi afiada. Creí que la inmigración es un bien, pero en esto precisamente consiste el mal.
Hay circunstancias en las que un hombre no tiene más recurso que ponerse al servicio de otro hombre si no quiere morirse. A ese hombre le conviene hacer de criado, pero indudablemente el estado envidiable no constituye un estado envidiable. La emigración es un bien, y esto es malo. También es un bien salir de presidio, pero sería mucho mejor no haber entrado en él. E non só escribía ben, pagábanlle moi ben. En París, en Berlín, en Londres, Istambul, Nova York. Foi dos primeiros galegos que viviu do xornalismo viaxando polo mundo, a conta dos xornais de Madrid. Camba inventa ese estilo seu, sintético, irónico e escéptico, que resulta tan entretido e revelador. En Madrid comeza a tratar con Baroja, Valle Inclán, Azorín ou Unamuno e escribiu en El País, El Mundo, ABC ou no diario El Sol, onde traballou unha década, do 27 ao 37, viaxando por Berlín, Italia, Londres, Francia e Portugal. O golpe fascista, de feito, pillou en Lisboa e o regreso a Galicia non tardou. Camba debe ser dos poucos aos que se lle ofreceu un asento na Real Academia Española e o rexeitou. O certo é que na súa madurez comezaba a aborrecer aquel ritmo seu e agardou as maletas ata que decidiu mudarse, definitivamente, nos seus últimos anos, ao Hotel Palace de Madrid, onde residiu na 338 durante 12 anos. Camba sempre practicou un estilo retranqueiro e ácido, directo e sen excesos. Dicía que había que escribir curto e cobrar longo. Tras tantos intensos e prolíficos anos, sendo un dos xornalistas máis cosmopolitas e respetados da prensa hispana, Camba acaba afinando en 1962. Acabou dicindo que non lle gustaba escribir e que odiaba o inventor da imprenta. Pero, como lle pasaba coa migración, ás veces o bo é aquilo que evita algo peor. E ao final, entre o mar e Madrid, entre a botica e o mundo, a palabra acabou por ser o seu único fogar. O único fogar de quen sempre conservou o billete de volta. Estamos en Madrid, ano 1915. Goberna Eduardo Dato. España carda non entrar na Gran Guerra e segue sendo un país profundamente conservador. O acceso das mulleres á universidade é testemuñal. Se xuntásemos todas as estudantes universitarios de España, nin sequera encherían unha aula magna. Son 90. É outono. Na Rúa Fortuny, un grupo de mozas novas pasa o noso carón. Levan libros apertados contra o peito. Escoitamos castelán, andaluz, catalán e tamén galego. Atravesan a porta da que era o curso pasado a famosa residencia de estudiantes, o ambicioso centro que desenvolvía os ideais na Institución Libre de Ensinanza, un proxecto pedagóxico renovador, impulsado por Francisco Giner de los Ríos, que favorecería o esplendor cultural de comezos do século XX. Pero a residencia de estudiantes cambiou de ubicación. Estas mozas están a piques de entrar na residencia de señoritas, a iniciativa educativa máis revolucionaria para mulleres que tivo España na súa época. O cargo estaba María de Maeztu. A súa idea era formar mulleres capaces que abrisen camiño na sociedade e desen exemplo das capacidades a contracorrente do machismo imperante. A residencia ofrecía algo inédito para os estudantes: laboratorio propio, unha ampla biblioteca, clases con profesorado de prestixio, idiomas, conferencias, deporte e mesmo un espazo para aprender a manexarse nos faladoiros, o té das 5:30. Entre 1915 e 1936 pasaron por aquí máis de 1100 residentes, só 33 galegas, poucas pero fundamentais, moitas procedentes de familias progresistas ou burguesas que apostaron pola educación das súas fillas nun tempo no que iso non era obvio. Raquel Esteiro López, pontevedresa, estudou filosofía e letras e acabaría dirixindo o Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra. No ámbito científico destaca Ángeles Alvariño González, residente entre o 34 e o 36, que desenvolveu unha brillante carreira como bióloga oceanógrafa nos Estados Unidos. Ou Mariña Peñarrey, farmacéutica de Viascón, chegada aquí en 1933 e exiliada en México tras o golpe fascista, como moitos outros galegos e galegas. Gabri, e tamén houbo galegas da vanguarda artística, como Maruxa Mayo, de Viveiro, profesora de debuxo na residencia en 1935 e unha das grandísimas figuras da modernidade en España. Tamén citamos Sofía Novo Ortiz, pianista viguesa que tras formarse aquí continuaría a carreira en París e máis tarde en universidades estadounidenses como Columbia. Aparecen pioneiras absolutas como Rita Fernández Quimadelos, da Caniza, que estudou arquitectura aquí e foi a segunda muller arquitecta de España, ou Olimpia Valencia, graduada con premio extraordinario en Medicina no USC e que foi a Madrid para doutorarse, para poder pagarse a estancia eses 3 anos que permaneceu ali e impartía clases de cultura xeral. Moitas galegas prepararon oposicións, fixeron prácticas en laboratorios, asistiron ás conferencias de Einstein, Apollinaire, Marie Curie, Ortega y Gasset ou Unamuno, e viviron momentos históricos, como a primeira lectura pública de Poeta en Nova York en voz de Lorca,
entre estas mesmas paredes. Tamén xogaban ao hockey sobre herba, organizaban festas e discutían política e literatura. Algúnas acabaron no exilio, outras volveron para transformar Galicia dende a docencia, os arquivos, a medicina, as artes. Se pensamos no que significaba ser unha moza galega en 1915, entrar aquí era case aterrar noutro planeta. Cando aquelas galegas cruzaron por primeira vez a porta de Fortuny, estaban abrindo tamén unha porta cara ao seu futuro. Podedes consultar a historia de todas estas mulleres no traballo de Raquel Vázquez de Ramil, Mulleres galegas na residencia de señoritas de Madrid, cando van como rosas, dispoñible na web do Consello. Pero antes de ser a residencia de señoritas, como xa anticipamos, este edificio foi durante un tempo sede provisional da residencia de estudiantes masculina, residencia que logo se establecería definitivamente nos altos do hipódromo, bautizada por Juan Ramón Jiménez como Colina de los Chopos. Aquela residencia de estudiantes converteuse nun epicentro cultural da España do primeiro terzo do século XX. Ali viviron e amizaron mozos da xeración do 27 como Federico García Lorca, Salvador Dalí, Luis Buñuel ou Rafael Alberti. Moitos deles habituais tamén da residencia de señoritas como visitantes nas súas conferencias ou eventos culturais. E igual que na residencia feminina, tamén houbo galegos que deixaron unha pegada decisiva. Algúns que pasaron por ali, como Luis Pimentel e Carlos Velo, e outros que viviron ali, como a personalidade da que imos falar agora. Un rapaz lucense que chegou a Madrid para estudar e que acabou sendo responsable de eventos culturais da residencia de estudantes. Chamábanme Suso. Nacín en Lugo no verán de 1905. Dunha familia acomodada retornada da migración en Cuba. Lembro que de pequeno sentaba o carón da miña irmá maior Carmen durante as súas clases de piano, atendendo a lección de Dona Mercedes. Eu miraba e escoitaba con aguda atención até que, un día, a mestra mirou para min con ollada burlona e preguntou: Susiño, que é o que estou ensinando? E eu, Susiño, repetín a lección con precisión, nota por nota. A primeira melodía que comezaría unha historia de amor entre a música e eu. Jesús Baligay marcha a Madrid en 1922 para estudar enxeñería. Logo muda a medicina, pero nin a unha nin a outra carreira remata. A súa paixón estaba entre os teatros e os pentagramas. En 1924 publica Hacia el ballet gallego, defendendo unha Galicia moderna, conectada coa vanguardia europea, e un dos primeiros intelectuais galegos en entender dende a música que identidade non significa peche, senón apertura. A residencia era un fervedoiro. Falábase de ciencia, de poesía, de arte, de política. Eu tocaba Debussy e Mussorgsky, e alguén teorizaba de cine mentres outro recitaba a Machado. Eu quería saber que lugar lle correspondía a Galicia nese diálogo. Recolle cancións tradicionais con Eduardo Martínez Torner. Investiga folclore, escribe crítica musical, axuda no lanzamento da revista Ronsel en 1924 e entra no Seminario de Estudos Galegos en 1927. Jesús forma parte dun impulso renovador, xunto a Maside, García Sabel ou Vilar Ponte. Casará con Rosa García Scott, pianista discípula de Manuel de Falla, a quen admiraba fondamente o lucense. En 1935, Cambridge invítao como lector de literatura española. Cando volvín a Galicia no verán de 1936, non sabía que regresaba para marchar de novo. As armas calaron a música. Saín nun barco desde Vigo a Cambridge co inicio do curso. E 2 anos despois, Rosita e eu tomamos rumbo a México. Nunca o vivín como unha fuxida, pero houberon de pasar case 30 anos pro regreso á nosa terra. E antes diso, antes do exilio, antes da desconexión, aconteceu algo nesa residencia, un legado imborrable de Baligay para a cultura galega, española e universal. Un mozo granadino de mirada hipnótica e riso amable detívose fronte ao piano mentres Jesús Val interpreta pezas do país. É Federico García Lorca, un poeta cunha curiosidade irrefreable que se interesa polo cancioneiro galego que Val,
cando o seu compañeiro Eduardo Martínez Torner recolle, estudia e reproduce en sesións incansables o piano. Lorca asistía como inte ás súas sesións, ás veces mesmo improvisaba cantigas galegas inspiradas nas pezas que Val e Torner estaban a recompilar. O labor investigador de Val e Gai influiu fondamente a Lorca. O poeta achegouse á música galega porque aquel mozo criado en Lugo, de espírito inquedo, fascinado con De Falla e Debussy, levou o noso son a Madrid. Lorca incorpora ao seu repertorio musical pezas como o romance de Don Boiso, que interpretou en 1929 na Columbia University de Nova York, cantar coñecido en Galicia no século XIX, segundo Menéndez Pidal, e recollido por Ramón Cabanillas. Xa antes, en 1923, incluíra dúas cantigas galegas de Afonso X no seu repertorio de reis. Tamén exploraría máis adiante Nosa Señora da Barca, A Subía que fai vento, Campanas de Bastavales ou as cantigas medievais de Martín Codax. Lorca escoitou Galicia en boa medida grazas ás notas que tocaba Jesús Val, Suso, na residencia de estudiantes na colina de Los Chopos. Pero neste diálogo Lorca non tardaría en devolver o sementado no seu ser coa súa lírica e os seus 6 poemas galegos, proba da súa admiración pola nosa literatura e arte. Yo no conocí a Federico hasta que no fui a España en el año 1924. En aquella época le encontré muy interesado en la literatura gallega. Era una especie de fascinación. Así como alguien que descubre de pronto una zona impoluta y secreta llena de aventura mental y sentimental por la que deslizarse con una especie de embriaguez como Sigfrido por su bosque mágico. Este que fala é Eduardo Blanco Amor nunha conferencia de 1959 no Centro Galego de Bos Aires. Fala sobre o enamoramento de Lorca polo galego e as grandes voces da nosa literatura. Recitaba de memoria trozos de Rosalía Castro. Conocía a Curros Enríquez, pero le gustaba menos. Lo encontraba más desparramado sobre cuestiones no esencialmente gallegas y no conocía a Pondal. Una tarde, en su casa de Madrid, en la calle Alcalá, le hice conocer a Pondal, se lo expliqué, en fin, lo poco que se puede explicar de Pondal, a alguien que no sea gallego, y de pronto, uno de esos prontos que él tenía, de esas exultaciones repentinas, se volvió hacia mí y dijo literalmente: ¿dónde teníais a este poetazo? Tamén nos conta como chegaron eses poemas ao prelo. En el mes de junio del año 1935 aparece con este puñado de papeles y me dice: toma y públicalos tú. Yo los llevé a Ángel Casal, o mejor dicho, más auténticamente, Ángel Casal, era el editor esforzado y heroico de aquella editorial que nunca se supo cómo vivía, que se llamaba la editorial Nos. Se los llevé, el hombre se deslumbró, los compuso él mismo a mano, y yo, como reminiscencia de un oficio a medias aprendido en una escuela de frailes siendo yo chico, donde nos exigían aprender un oficio, compuse muy malamente, con el componedor escapándose de las manos, eligiendo torpemente los tipos, compuse las 2 primeras estrofas do Cántiga do Neno da Tenda, porque entonces, pobres de nosotros, todavía creíamos en esos símbolos espirituales. Blanco Amor tamén comparte unha das confesións máis fondas de Lorca o respeto da nosa lingua e a conexión coa lírica. Llegó una carta de esa época que yo recibo en Santiago, me dice esta cosa sorprendente. Estoy muy contento de que mis versos vayan a salir en Santiago, precisamente en Santiago. Y dice: a medida de que la poesía en castellana se me hace profesional, siento dentro de mí que la poesía gallega se me está haciendo vocacional. ¿Qué hubiera sido de este brote, de esta colateralidad de la poesía de Federico? ¿Qué hubiera sido si su vida no hubiera sido truncada? Yo he visto pocas veces a alguien, ya en plena madurez de su carrera, en plena posesión de su trayectoria, tan deslumbrado, tan maravillado, tan dispuesto a proseguir por esta veta fascinante, nueva, que salía a su paso, como Federico García Lorca con su poesía gallega. Unha carreira, unha vida truncada, como di Blanco Amor, da que podemos rescatar 6 poemas galegos, 6 pezas na nosa lingua do puño dun dos maiores poetas universais. Cun deles despedímonos hoxe, na súa versión musicada polo mestre Isidro Maiztegui, a voz da soprano Marta de Castro.
Marchamos xa, como sempre, todos os contidos dos que falamos están disponibles na web do Consello da Cultura Galega. Isto foi todo por hoxe, ata o próximo episodio. Descubre máis voces e ideas en consellodacultura.gal/agora.